en tempos de Chingis Khan, a sociedade mongola debía ser probablemente a sociedade nómada máis complexa da historia. Un imperio que abarcaba dende os confíns máis remotos de Asia ata o leste de Europa, no que non había nin lingua escrita, cidades ou uso, nin concepto de aforro, agricultura, nin ningunha das características que asociamos co concepto de civilización. Non obstante, eran unha civilización absolutamente establecida, cunha cultura, cunhas normas, cunhas historias, absolutamente, unha literatura absolutamente oral, efectivamente, pero que estaba aí. Era unha xente sen concepto de aforro, sen concepto de aforrar para ter unha vida mellor no futuro. Era unha xente que vivía o día. Os exércitos mongois non precisaban nin de cadenas de suministros, nin de nada realmente, alimentábanse do que iban encontrando. Os cabalos pacían nas estepas e nos campos que iban conquistando. Os exércitos mongoles eran verdadeiras cidades en movimento, verdadeiros países enteiros que arrasaban con toda a súa forza, con toda a súa inercia, cas culturas que se iban encontrando. Os exércitos mongoles contaban con 5 ou 6 veces máis unidades de ganado que unidades de cabalería. Porque sí, alimentábanse do leite das vacas, alimentábanse da carne deses animais, desas pezas de gando que ían sacrificando e que ían nacendo a medida que o exército avanzaba. Bebían leite das cabras, mesmo facían as súas bebidas alcohólicas en base a leite fermentada. Así se alimentaban, así vivían estas sociedades nómadas extremadamente complexas dentro do nomadismo. De maneira que cando o gran rei Möngke Khan decide establecer unha capital acorde ao seu imperio, o sea, el tiña un imperio, era o neto, creo, de Genghis Khan, el decide que un imperio dese calibre merece unha cidade capital, pero claro, como é unha cidade capital para un pobo que non ten concepto de sedentarismo? Ben, esta cidade sería chamada Karakorum. Karakorum era un rectángulo amurallado no medio das estepas. No interior de Karakorum existían un barrio chinés que era basicamente un lugar de artesáns, e existía un barrio islámico que era basicamente un lugar de comercio. Aspiraba Möngke Khan a que a súa cidade fora unha parada central da ruta da seda, que se convertira nunha cidade autosuficiente en base ao comercio. Eso non acabaría sucedendo. Pero bueno, o que vou é a describir esa cidade. Esa cidade, como digo, ese rectángulo murario enorme con 4 tartarugas de pedra esculpidas en cada unha das súas esquinas, en cada un dos seus ángulos, con enormes muros de terra compactada nos seus 4 lados, estaba polo demás bastante baleira. O sea, efectivamente, tiña eses 2 barrios máis ou menos civilizados, e tiña tamén unha serie de enormes edificios que servían de almacén para os tesouros roubados nas expedicións do exército mongol. Tamén había algúns pazos para algúns dos altos funcionarios do goberno. Tamén existía o gran pazo do Khan. Pero realmente a maior parte da poboación de Karakorum vivía aínda nas súas yurtas, nas súas casas, nas súas vivendas plegables, nómadas, sexa dentro ou fora das murallas. Os máis tradicionalistas non querían renunciar á forma de vida das estepas, non querían renunciar a esa vida nómada e negábanse a entrar nas cidades. Dicíase mesmo que o mesmísimo rei Chingis Khan,
o gran rei, o gran conquistador, nunca entrara nunha cidade agás por unha das primeiras que conquistaron na zona de Persia. Pero bueno, sería algo extremadamente anecdótico e que ademais deixaría unha terrible impresión no propio Chinguis. O seu neto quería unha cidade. Construíu unha cidade e nesa cidade xuntábase xente de todo o mundo, de todos os confíns do Imperio Mongol. Pero que sucedía nesa cidade realmente? Unha sociedade sen concepto de aforro, agricultura, sen necesidade de defensa, porque eran o exército ofensivo máis poderoso do mundo perdido no medio unha cidade perdida ademais no medio das estepas, sen ningún tipo de necesidade de defenderse de inimigos lonxanos e que ademais a súa poboación era extremadamente flotante, que funcionalidade tiña? Pois, basicamente era un recinto sacro onde facer grandes festas, festas financiadas cos expolios conseguidos polo exército mongol, eh, un presuposto que constituía un presuposto extremadamente desorbitado para gastar no día, para gastar en festas. No centro desta gran cidade, no centro desta gran Karakorum, existía un recinto menor, que era o Pazo do Gran Rei. Un rectángulo con algunhas construcións dentro, ao estilo chinés, onde o rei residía. Pero máis que nada este gran recinto, este rectángulo, era un xardín onde o rei invitaba os seus súbditos e tamén a súbditos estranxeiros a grandes festas e grandes celebracións orxiásticas nas que disfrutar deses expolios e tamén nas que tecer relacións internacionais. No centro deste recinto estaba unha peza moi especial. Quizáis unha das mellores obras escultóricas da historia da humanidade. Quizáis unha solidificación perfecta, unha materialización do que era o Imperio Mongol. Esta obra cóntase, sen dúbida, entre unhas obras de arte máis importantes da humanidade, por significativo da idiosincrasia da sociedade que a produciu e por espectacular. Trátase da Árbore de Prata de Karakorum. A historia desta obra de arte comeza algúns anos antes. Os mongois estaban invadindo o leste de Europa, estaban atacando a zona de Hungría. Alí foron quen de recoñecer a valía dos artesáns que encontraban. Algúns destes artesáns eran, pois, carpinteiros, canteiros, ouribes. Un destes ouribes, Hugo de París, fora chamado á corte húngara, ou quizáis por algunha corte nobiliaria húngara, non descoñezo se traballado para o rei de Hungría ou para algunha outra persona, pero dende logo que foi chamado para Hungría dende París pola súa gran capacidade como ourive. Hugo de París foi secuestrado e levado ata as profundidades de Asia polo exército mongol. E alí, no barrio chino de Karakorum, este Hugo de París, bueno, comezou a traballar como ourive, comeceu a exercer a súa profesión. E o que nun primeiro momento debeu ser unha situación extremadamente terrible para estar como é que a túa cidade ou a cidade onde estás traballando sexa invadida polos mongois, foi unha sorte para, profesionalmente falando, para Hugo de París. Porque Hugo de París tivo a oportunidade de convertirse no ourive principal do rei dos mongois. Tivo a súa disposición todo o ouro e toda a prata e todos os metais e todo o presuposto do Imperio Mongol para xerar algunhas das obras máis interesantes e máis creativas que daría a historia de Asia. A Árbore de Prata de Karakorum comeza como unha idea feliz do gran rei Monke Khan. Monke Khan achégase polo taller de Hugo de París e dille: mira, Hugo,
Preciso unha peza central para as miñas festas orxiásticas. Quero unha fonte para servir bebidas alcohólicas aos meus invitados, pero unha fonte que debe ser espectacular. En realidade non sabemos cal foi a petición do Gran Rei, petición exacta, cal foi o programa de necesidades que lle presentou ao Hugo de París, pero sí que sabemos o resultado. Unha árbore a tamaño natural, feita completamente en prata, con 4 leóns na súa base, tamén feitos de prata. Enfrente de cada león habería unha cunca, unha enorme cunca de prata. De entre as ramas sairían 4 tubaxes que, escondidas tamén como ramas, estarían, ademais, envoltas en 4 serpes, serpes de prata dourada que, pois, envolvían esas ramas. Das bocas desas serpes brotaban bebidas alcohólicas. Dunha brotaba viño, doutra cervexa, doutra leite fermentada, esa bebida mongola que tan apetecible nos parece a todos. Doutra, viño de arroz chinés. Desas 4 serpes manaban estas bebidas a modo de fonte cando os invitados do Gran Rei premían unha válvula na base. Ademais, no alto da árbore existía un anxo cunha trompeta. Non queda moi claro o funcionamento deste último elemento da fonte. En realidad non queda nada claro o funcionamento de ningunha das partes da fonte, porque de onde sacaría a presión para lanzar estas bebidas alcohólicas dende as ramas máis altas da árbore, como funcionaría exactamente o mecanismo para accionalas, como chegaba realmente esas bebidas, como chegaban as copas dos invitados, acaso caían nas enormes cuncas de prata situadas á base de toda a escultura e simplemente se recollía de aí a bebida en cuestión? Non o sabemos. Do anxo falábase de que era un autómata, polo tanto, automaticamente levantaría a trompeta, a enorme trompeta que portaba, o anxo, por suposto, tamén feito de prata, e a trompeta tamén. Quizáis un mongol debía soprar a trompeta dende abaixo. Nalgún lugar atopei que en realidade nunca chegou a funcionar ese autómata e que un servo do Gran Rei debía subir ata o alto do árbol, introducirse dentro do anxo, que estaba oco, e soplar pola trompeta. En calquer caso, cando o Gran Rei decidía que empezaba a festa, trompeta do gran anxo situado no alto da árbore, situado no centro do recinto do rei, situado no centro de Karakorum, cidade situada no medio da estepa, sonaba. Esa trompeta sonaba e resonaba e retumbaba por todo o entorno da cidade. Un entorno que eran as extensas e inacabables e interminables e infinitas planicies de Mongolia. Dos arredores da cidade corrían ou cabalgaban os mongois achegándose ao centro da cidade a compartir unha velada co Gran Rei. Debaixo esa espectacular escultura xuntaba o rei a sabios de todos os confíns da terra. Cóntase como unha vez xuntou a un budista tibetano, un musulmán e un grego católico, cristiano, polo menos. Púxoos a debatir sobre a realidade sobre cal das súas fés era a verdadeira. O viño fluía, a cervexa fluía, o viño de arroz fluía e o leite fermentado fluía tamén. Ao cabo da noite, representantes das tres fés, baixo a árbore de Karakorum, chegaron á conclusión de que tiñan máis en común do que as separaba, que as grandes verdades do universo eran comúns a todas elas, a todas as súas fés, e tamén chegaron á conclusión de que non había grandes motivos de loita nin de animadversión entre eles.
pero non chegaron á conclusión de cal era a fe verdadeira. Chegaron á conclusión de que había unha especie de fe verdadeira subxacente a todas elas, pero, bueno, por que debía alguén convertirse ao cristianismo, ou islam, ou ao budismo tibetano? Ergueuse entón o gran rei, ebrio tamén como todos nesa festa, e sentenciou: os argumentos que todos vós destes en favor da vosa fe son loables e certos. Sin embargo, nós os mongois, co noso chamanismo mixto mestizo co que levamos vivindo nas estepas dende as profundidades da historia, dende o máis lonxano tempo que os homes recordan, chegamos a construir este imperio e a tervos a todos vós aquí, sendo amigos, levándoos ben. Estamos en contacto con todas as culturas da Terra e somos quen de subxugalas a todas. Co cal, está moi ben que chegarades a esas conclusións, a esa unidade interior que é subxacente a todas tal, pero os mongois vamos a seguir ca nosa relixión chamánica, co noso chamanismo que nos permite crear grandes obras como esa árbore.